Nos mirarán pasar.
En casa do Coitelo, en casa do... Esqueitese de decir antes que os arranxos de Ana Corazón y Vida e os arranxos do Peregrino son do noso director Manuel Molinos. Así, en esa tarde quero preparar o meu descristo. Ahora vamos a pedir, por favor, que suban aquí a Julio Insua, ao presidente da Coral Irmán Gómez, ao concelleiro de Cultura Matías Rodríguez e a alcaldesa Rosa Alcaldesa de Silleda, Pablo Fernández, e tamén ao alcalde de Praga. Os agradecementos. Agradecerle a Juan Sánchez Varela da Relojería Eulogio e a Antonio González Abarri, a Diputación de Pontevedra por contribuir á financiación do evento desde a súa creación, a Viveiros de Silleda agradecer pola desinteresada colaboración ofrecida para a decoración do salón, como xa leva feito durante moitísimos anos. E tamén aos medios de comunicación que tanto contribúen á difusión deste festival desde o seu nacemento. Onda Cero de Lalín, Faro de Vigo, La Voz de Galicia, El Correo Gallego, Diario de Pontevedra, Tierras e El Periódico. E agora imos facer unha entrega de uns agasallos que son recordos deste certamen.
En primeiro lugar, don Julio Insua recibe un agasallo de parte da secretaria da Coral, Concha Iglesias. O concelleiro de Cultura, Matías Rodríguez, entregalle un agasallo ao presidente da Coral, Irmán Gómez. E en terceiro lugar, a alcaldesa de Silleda entregalle un agasallo ao señor alcalde de Pravia, que acompañou a súa parada. Isto xa está rematando. Agradecerles unha vez máis a súa presencia aquí. Esperamos que teñan disfrutado do concerto e esperamos volver a vernos en próximas certames e concertos.